De novo con todos vostedes nesta segunda parte do debate en Telemiño, debate sobre primarias no PSD que a Ourense. Lembren, están hoxe con nosco, Noela Blanco, Pachi Vázquez, el Rafael Rodrigo Villarín. Nos representan tres formas de entender o partido, defenden tres eh, maneiras de lideralo. Vamos a entrar noutro bloque sobre alternativas programáticas, en definitiva, mirada xa a futuro tamén en clave provincial. E eh? es comenzamos esta ronda de intervencións por o señor Rodrigo Villarino. Ben, creo que chegamos á parte máis importante do debate, que naquela parte na que se ten que plasmar o proxecto de cada un de nós, e ese é o que vou facer. Eh, quero dicir que o noso proxecto é un proxecto tan consistente e potente como sinxelo. Nos o que nos plantexamos é, cando falta un ano e medio vista de que chegar as próximas eleccións, nos o que queremos é devolverlle ni máis ni menos que a deputación o povo, algo que nunca tivo. E nos para iso, ademais, dicimos o que, pero vamos dicir tamén o como, que moitas veces as circunstancias, pois, parece que só dicen o que vamos a conseguir, pero non de que xeito. Nos o que imos facer é crear desde o minuto un, desde que se conforme a nova executiva, vamos a crear unha deputación alternativa que vai presentar un modelo alternativo do Partido Socialista o que se está proponendo na Deputación Provincial. Mais aló de que exista xa un grupo, unha Deputación Provincial do Partido Socialista, sino que nos vamos a presentar xa ese novo modelo. E con ese novo modelo vamos a crear non só unha nova imaxen, sino unha alternativa real ao Partido Popular. O exetivo de volverlle a deputación o povo, o que nunca tivo. Pero que ademais diso nos vamos facer outra cousa moi importante a nivel de provincia, vamos crear o primeiro foro social por o cambio en Ourense. Que vai, en que vai consistir? Vai ser un organismo multisectorial donde todos os ámbitos políticos, de todas as, todas as seccións sindicais, todas as seccións do ámbito educativo, de educación, etc., vamos a confluir para facer un proxecto para algo que non ten esta provincia, que é un programa de toda a provincia, un programa municipal que non existe, perdón, municipal, non un marco de programa provincial para toda a provincia que vamos a facer con iso? Iso vamos a unir tamén a algo que se está facendo noutros lugares e que non, non me explico eu como esta provincia non ten un plan como se está facendo, por exemplo, en, en Castela Mancha. Hai un, hai, un, hai un instrumento da Unión Europea que se chama UITI, que é de Intervención Territorial Integrada, que o que permite que o que permite obter fondos para este tipo de programas, para zonas despoboadas, para zonas nas que hai poucas oportunidades de emprendemento, para zonas que están en situación de pérdida de, de poboación, pois con ese proxecto noutro lugar, como foi Castela a Mancha, pois obtiveron nada máis e nada menos, falo de fai dous anos, 490 millóns de euros. 490 millóns de euros para unha, unha nova realidade que se fixo ali e que é perfectamente factible na nosa terra. Por que non existe? É difícil de explicar pero non tanto se ten en conta que a Leo Marxe non que se tope esta provincia. Esta provincia ten un status quo desde fai moitos anos que non quere cambiar, porque están as élites instaladas nos distintos lugares e non convén que haxe movimentos sociais, movimentos de base, movimentos políticos que alteren ese orden. Non o que queremos é que cambie esta provincia, que teña un horizonte de futuro e para iso darlle voz a todos os actores políticos, a todos, actores políticos, actores sociais e ademais dotalos da realidade económica necesaria para leválo á práctica. Agradecido, señor Vázquez. Bueno, moitas gracias. Eu me permiten aí roubarlle 30 segundos Eh, saben que con Rafa o quero moito, somos moi amigos, pero aí vou a discrepar. Eu creo que as diputacións o que hai que fazer é suprimilas, directamente, retiralas. Son uns nidos, mm, sobre todo na provincia de Orense, de nepotismo, de, de, de caciquismo, e que é moi difícil. Tamén é certo, e coincido tamén con ele. Como non non temos a potestade de que programáticamente o levamos sempre a supresión das diputacións, habrá que ver o xeito de poder ganálas. O Partido Socialista, en cuanto a programas, ven eh, de tener un congreso federal que marca a política do socialismo a nivel nacional. Ven de tener un congreso galego que marca a política de Galicia a nivel galego. E as provincias temos que ser as conexións terminales dese proxecto por cidadanos. Non vamos ter un proxecto político en España, un distinto en Galicia e un distinto en Ourense. Senón que non somos os lugares onde fai falta unha organización política, áxil, cunha boa logística, cunha boa organización e cunha boa penetración social, para que o que diga Gonzalo Caballero, o que diga a Executiva Nacional Galega, o que diga a Executiva Federal, o vayamos trasladando de maneira vertical para defendernos. Cales son as singularidades desta provincia que as ten? E que temos que pelear por el anonso, novas. Nos caracterizamos, nos temos, por así decirlo, catro columnas maestras, non é a política social, a igualdade, a loita contra a violencia de género e a defensa dos menos favorecidos. Esa é unha clave socialista. Hai outra segunda clave fundamental para nós, que é a loita contra o quentamento global cambio climático que educa todo un xeito de vivir. Estaríamos aí. Característica singular de Ourense, e quero centrarme nela, porque resume moi ben todo a cienda que camiñar. Ourense é unha bomba demográfica somos unha bomba demográfica. E en esa bomba demográfica vai recollido todo. Cada vez somos menos, cada vez somos máis vellos, cada vez os máis novos teñen menos oportunidades. Cada vez a dereita se move millón en eses parámetros, que polo tanto non quere romper ese círculo vicioso. E houve un momento en que con Tauriño de presidente, e eu participando nese goberno, entramos directamente a loita contra ese modelo que era a famosa clave do reequilibrio territorial, donde ou vamos a unha política diferencial positiva, ou vamos a unha fiscalidade positiva, ou vamos a un sistema de que alguén nos axuda, ou o 20% de habitantes que vivimos na Galicia anterior, é dicir, o 20% de habitantes que vivimos no 80% do territorio, non temos ninguna sola oportunidade. E creo que o elemento singular é remato da política socialista na provincia de Orense é a loita por o reequilibrio territorial, a loita contra a gran crisis demográfica que vai a facer, e ora sí de remato de verdad, que se si alguén non cambia isto dentro de 40 anos, aquí o último apaga a luz e non queda nadie. Turno para Noela Blanco, gracias. Sí, o certo é que a provincia de Urense ten os peores datos socioeconómicos de todo España. Non é necesario, dende a próxima executiva provincial que se poña en marcha un área de desenvolvemento rural. Eu creo que iso é básico porque un dos problemas máis graves, o comentaban os meus compañeiros que temos, é eh, o gran eh, declive demográfico que ten esta provincia. Pero hai outros problemas eu eh, que son eh, ambientóloga, o, o recoñezo dende hai moito tempo que están ligados directamente ao medio ambiente. Estamos padecendo unha gravísima seca durante este ano e iso require que comecemos a falar con firmeza de cambio climático sin ningún tipo de complexos e que a política medioambiental non sexa a maría desta executiva, sino que sexa eh, unha parte, un eixo fundamental. A respecto das deputacións, eh, eu creo que hai que facer e non é eh, non temos capacidade da provincia para poñelo en marcha, pero hai que facer unha modificación eh, de como están constituídas. É unha institución que funciona de maneira decimonónica, que eh, é completamente arcaica. Haberá que modernizarlo e haberá que facer a nivel federal, para iso haberá tamén unha conferencia política eh, tanto en Madrid como en Santiago, en donde se podrán levar esas propostas. A respecto de como se acaba como modelo de Baltar, como modelo caciquil que está instaurado en esta provincia? Pois eu creo que de dúas maneiras. A primeira é levantando as alfombras. Eu creo que toda a ciudadanía Ten que saber o que está pasando en moitos sitios desta provincia, o acoso que está sofrendo moita xente, as manobras que fan políticas eh, que, dende logo, son susas, e eu creo que todo eso hai que destapalo. E, despois, hai que fortalecer as pequenas agrupacións e tamén a CE de Ourense. Eu creo que é fundamental o peso relativo que teñen e o que vai a inclinar a balanza hacia ter a deputación de Ourense ou non. Segundo turno. Sí. sí, vamos a ver, eu vou ser moi concreto. Vamos a estar está moi ben dicir que non se crean as deputacións, eu tampouco creo, pero como nós non vamos a cambiar, temos que ser primeiro concretos. Eu vou vos pedir concreción, por favor. Vamos a ver, eh, todos, somos, todos estamos de acordo en que esta deputación que reparte menos do 6% dos seus presupostos entre todos os concellos ten que ir por un plan único, como todo mundo defendemos, aí non hai ninguna novidade, defenden todos os partidos políticos que non son alternativa, bueno, que somos alternativa neste caso ao Partido Popular. Pero a mellor maneira de, neste caso, de superar no que sería o problema da de deputación ción non, é gañala. Non hai outro, o que hai que facer é que gañale. Pero para gañala, mirade, nos temos unha responsabilidade, vamos a deixar a un lado as cuestións orgánicas e todo o demais, non é que a poboación non saiba votar, é que a poboación non tivo en frente ningún modelo, ningún modelo que lle permitira neste caso decir teño unha ilusión, teño unha alternativa. E vamos a concretar. E, por exemplo, Cuenca que tuvo a faipou cun Iti, vale, vamos a falar de que, vamos a falar de como. Sempre foi a miña teima profesional e personal e decir, non me digas que vamos a acabar ca fame no mundo, non, pero dime como. Neste caso, nos vamos a apostar por unha provincia en moitos eixes, moitos eixes, eixes que son medioambientais, eixes que son poboacionais, eixes que son de todo tipo. Coñamos Co por caso Cuenca. Cuenca recibiu fondos europeos por a súa despobación con unha densidade de poboación de 12,10 habitantes por kilómetro cadrado. Viana ten 8,71. Tribes ten 10,44. E así sucesión. É dicir, que está pasando para que non haxa algo que se chama, non xa non falo da inversión territorial integrada, sino que estou falando xa de plans, plans realmente, neste caso, para levar adiante plans estratégicos provinciais. Que non hai nesta provincia? Mira, dos únicos dous plans estratégicos provinciais que hai, un é, o de, para dar subvencios, chamanlle así, plan estratégico provincial para dar subvencios, que ten gracia, E o segundo é o plan estratégico termal. Pero todo sectorial. Nun IT, nunha IT, nunha inversión territorial integrada, participen todos os actores sociais, políticos e territoriais. E conseguimos fondos, conseguimos propostas, conseguimos alternativas reais. Eso é o como. O que xo dixo? Non se sinta combinado porque mire a vostedes <laughs> sí. cando estamos utilizando o tempo. Sí. Sí. Eh, o diagnóstico está fácil, Rafa. A diputación autoconsume todo a súa capital. Sabemos. En criterios propios. En publicidade do presidente, en viaxas a Norteamérica, entre euros de Norteamérica aquí, dalle para arriba, dalle para baixo, porteiros, xa, xa, xa sabemos. O problema é que nós temos que loitar contra eso. E para loitar contra eso, donde se loita é? Concello a concello. Porque os diputados salen por circunscrizios. Nadie vota a Baltar. Votan o seu alcalde, votan o seu concelleiro. Se suman e nos ganan. Polo tanto, a medida real de ganar a diputación entrar por abaixo, entrar en cada concello no 100% estar aí. Ademais de ganar a diputación, que aí apoiámonos todos, é por suposto que hai que facelo, hai outra cosa que é máis fácil. A diputación sempre foi territorio hostil e difícil, pero temos territorio amable que perdimos inexplicablemente. Cidade de Ourense. Na cidade de Ourense gobernamos moito tempo. Na cidade de Ourense gobernábamos hasta fai pouco. Hasta fai nada. Perdimos o territorio e quedamos na terceira forza política. Eu culmino desde aquí a todos os compañeros candidatos que fagamos tamén, ademais de pelear por a diputación, que fagamos de recuperar a Alcaldía de Ourense un elemento troncal. Por qué? Porque a Alcaldía de Ourense, se si pasamos de 10 diputados, como xa tivemos moitas veces, abre as portas da diputación. A circunscripción de Ourense son 41 concellos máis Ourense. Aí onde están os diputados que poden tumbar a dereita Aí é onde está unha población máis xoven que pode confiar en nós. Aí é onde os compañeros da ciudad, e eu digo desde o cariño, teñen a responsabilidade de unir todos os esforzos e unirnos a nós, porque aí é a chave que abre a porta da Diputación. E de paso, eses ser miles de homens e mulleres socialistas que tuveron alcalde socialista, están deseando o poden ver colmadas esas aspiracións. Gracias. Eu non dubido de que calquer persoa mínimamente progresista desta provincia quere gañar a Deputación, Rafa. Eu teño clarísimo. O problema é como facemos. E, dende logo, dende o meu punto de vista, non se fai cambiando ao portavoz, eh, como se fixo recentemente, para facer máis blanda a oposición a Baltar. A oposición a Baltar ten que ser contundente, sin ningún tipo de complexo, sin ningún tipo de medo. E, dende logo, a cidade de Ourense non se fortalece e non se fortalezou cando os concelleiros e as concelleiras votástedes para que a cidade non tibera representación na Diputación Provincial. E o digo, a sabendas de que hai un deputado de Amoeiros si e tanto interese eh, hai na cidade, por que os concelleiros e as concelleiras tamén de Amoeiro e de Carballiño de Amoeiro, en este caso, perdón, non votaron para que houbera un deputado provincial que fora da cidade de Ourense e que representara o sentir de milleiros de persoas. Eu eh, lamento, lamento moito, Noela, que non teñas programa e que ademais non logres pasar páxina, estás en bucle. Vamos a ver, eh, vimos aquí presentar alga a presentar a Alga Cidadanía, anclada no pasado, mira, a rencor non gano, teño claro, a rencor non gano. O que veño a facer son propostas, e unha proposta que teño moi clara é que hai que gañar a deputación, e para gañar a deputación dicen como, non solo dicen que, entón vamos ao futuro a futuro, como se gaña a deputación? Gaña esa deputación con un proxecto. E un proxecto no que dixen de que base se partía. Un proxecto que lle dá entrada a militancia e que lle dá entrada a cidadanía. Pero para iso hai que ter un programa. Repito, hai que ter un programa. Non se pode vir con catro ideas nunhas líneas. Bueno, tamén un matiz, eh, Novela. Unha cousa é facer oposición contundente e outra é berrar moito. Que son moi distintos. Ningo que máis berra é o que máis oposición fai. A oposición ten que ter solidez, ten que ter empaque, ten que ter argumentos. Por lo tanto, eu o máximo respeto para o anterior portavoz, o máximo respeto para este, e os portavoces se poñen e se quitan como no Parlamento Galego, como no Parlamento, como ti dices, votase o que tenga a maioría de parlamentarios sale, o que tenga a maioría de deputados sale. Por tanto, eu quero, en ese afán de respeto hacia todos os compañeros, quero mandarlle un abrazo e un respeto aos oito compañeros da Diputación, que eu creo que están facendo unha labor encomiable, e cada un como pode, territorio hostil e traballando moito todos sí. Bueno, chegamos precisamente ao remate deste debate. Cada unha das tres persoas que nos acompañaron esta noite aquí vai a ter unha última intervención en clave de dirixirse aos seus votantes, que son, en definitiva, os militantes do partido en Ourense. Un último turno que comenzamos con Noela Blanco. Si quero antes de rematar este debate agradecer a, a, a Telemiño e a la región este espazo que nos deu hoxe pola noite e tamén aos meus compañeros o ser capaces de facer un exercicio de democracia interna e que creo que debería de sonrosar ao resto das organizacións políticas desta provincia. Eu agora me dirixo a vos, aos militantes da provincia de Ourense do PSDG e eh, intentei en este rato que tivemos de conversa amosar a miña visión de provincia e cale o proxecto. Eu creo, compañeros e compañeras, que necesitamos agora mesmo e máis que nunca dúas claves, dúas cuestións que debemos eh, emprender e poñer en marcha. A primeira é a valentía, a valentía para facer fronte ás políticas do Partido Popular e a valentía tamén para acabar cas inercias do pasado eh, en esta organización política. Solamente o conseguiremos con coherencia. Eu non quero unha dirección política na provincia que sea feble co Partido Popular, que dubide se si absterse ou non ante o Partido Popular, popular. Quero unha dirección política que se force, que que, esa que, que forte que se base na forza da militancia. Creo na unión e na integración, pero non nos pactos personais. Creo que debemos fortalecer eh, a militancia y ese é o verdadeiro pacto o que eh, o día 17 este domingo fagades nas furnas o pacto coa militancia do PSDG. Eso é no que eu creo, esa é a maneira que eu creo eh, que hai que unir e integrar en este partido e nada, pedir vos o voto para este domingo e a vosa confianza, pois como le feito hasta agora todos os días. E máis nada, moitas gracias. Gracias, Noela. Señor Villar. Convido a militancia a un viaxe apasionante, unha viaxe que comeza xa cando falta menos, un pouco máis dano e medio, unha viaxe na que temos ilusión, na que dixemos como son os nosos proxectos, é dicir, non que son solamente, senón como conseguilo. Como vamos a conseguir? Con un goberno alternativo, alternativo dende das eleccións que despois vai a superar e sustituir ao goberno que ten a actual deputación. Vai a desequilibrar o status quo desta provincia xerando por fin ilusión. Militantes, compañeiras, compañeiros, hai unha cousa importante, vamos nos coñecer por primeira vez na nosa historia e non só vamos ter un modelo estructurado, como xa contamos con el, e aberto, porque o que nos presentamos é un documento base, pero é un documento base no que ademais está aberto, por suposto, de se chama base ao cambio. Pero non só eso, vamos a facer tamén esa conferencia, a parte da conferencia política, vamos a facer tamén ese modelo, ese novo modo de facer ese cambio social en Ourense, donde vamos ademais a poñernos en marcha para poder conseguir ese viaxe apasionante ese novo modo de facer as cousas, esa deputación que non podemos suprimir porque non nos lo permiten os instrumentos legais ao noso alcance, vamolo a poñer por primeira vez na súa historia, o servicio do povo. Tratei de explicar algunhas das claves, creo que indo simplemente ao meollo, a parte de desgranalas, este xoves temos un mítin, un acto central o que está desconvidado a todos os compañeros e tamén a cidadanía que queira asistir para máis polo miúdo detallar todas estas cousas e responder as preguntas que queira deslevar á práctica. Pero non só eso, quero dicir só acabo cabo se remato imediatamente que isto é tamén unha mensaxe para a cidadanía. Estamos aquí, estamos a pouco máis de ano e medio para cambiar esta provincia. A nosa mensaxe de ilusión é para a militancia, pero tamén para a cidadanía. Xabate. Bueno, O Partido Socialista non é un partido testimonial, nunca foi. O Partido Socialista é un partido transformador da sociedade. E son moitos miles de homens e mulleres os que están esperando por nós para que volvamos a darlle impulso a esa transformación da sociedade. Recorrendo estes días as agrupacións, a palabra máis repetida, a palabra que máis oín, é a palabra unidade, xuntadevos con Tanto é así que acabo de facer aquí, diante de vos, un exercicio de decir se a unidade pasa porque eu de un paso atrás, o paso está dado. Eu quero hoxe a todos os militantes explicarlle que no proxecto que represento, e permitideme que o diga, donde creo que levo o equipo máis renovado que as persoas que están debutando prácticamente dolas na vida política, Este equipo solo ten un objetivo, crear un espacio común socialista, crear un espacio común onde cabemos todos, os que dixemos unhas cousas e os que dixemos outras, os que apoiamos un candidato e os que apoiamos a outro, porque o Partido Socialista solo ten sentido cando canalizamos a energía de todos os militantes na misma dirección. Eu comprometo -me agora mesmo non solo a que si gano, integrarei os dous compañeros que están aquí na miña dirección, que faría o esforzo denodado por galcadar a Alcaldía de Orense e apoiar o que enxexe o candidato á Alcaldía. Pero tamén quero dicir que se perdo, aquí me tendes. E sempre estarei disposto a apoiarvos, a defendervos e levar adiante o proxecto que vos consigades que seja o proxecto ganador. Pois agora teñen a palabra os militantes que votarán, decidirán Ahora falaron eles, insisto, falan os militantes cando esas urnas se abran. Noela Blanco, moitísimas gracias por estar hoxe conosco. Que teña a vostede moita, moita, moita sorte. Pachi Vázquez, moitísimas gracias, moita sorte tamén. Boa noite, Antonio. Señor Rodrigo Villarino, moitas gracias tamén. Moita, gracias. moita sorte. Moita a todos vostedes, como sempre, moitísimas gracias por prestarnos atención a este debate. Agora, continúen no resto da programación de Telemiño. Graciñas e boa noite.